pouco fun á libraría para collerlle un agasallo a miña amiga. Esta quería o libro de Icebreaker, pero eu o que atopara fora este libro de Iki. Claro, eu, pois vendo a portada, vendo que se chama Rompiendo el hielo, cando o primeiro libro en castelán foi traducido como Romper el hielo, vendo un pouco tamén como isto, como a portada, que pon aquí que é segundo libro, non sei que, eu pensara que o que tiña collido era a segunda parte, pois, do libro que quería a miña amiga. Entón dixen, bueno, se atopo o primeiro, pois collo tamén o primeiro e xa lle dou pois o primeiro e o segundo, así pois xa ten libros para seguir unha vez de remate o primeiro. Que pasa? Que días despois atopei o primeiro para mercarllo, que teño aquí, que como podes ver é así como a versión eso de tipo portada bonitiña, non sei que. E claro, vendo aquí, sobes aquí a portada, ves as cousas tal, e dime conta dun problema. O nome da autora non é o mesmo. Non sei se podedes ler aquí que a autora deste libro chamase Hannah Grace, e a autora do libro que collera antes chamase Grace Raleigh, que vale, si teñen Grace nos dous nomes para colmo, pero non son a mesma persoa. Entón agora teño dous libros, que este sí que vou no dar de agasallo, pero teño aquí este libro que non me interesa, que tampouco yo podo dar de agasallo porque non ten nada que ver, sendo unha segunda parte, entón, pois, bueno, a ver que fago coa miña vida, supoño que o devolverei ou algo, pero cousas que pasan de marketing e de portadas semellantes, de títulos semellantes e todo iso.